Se te apetece algo boa hora de tapear, non o dubides. Mar e Bellota ofréceche sempre os mellores pinchos e racións. A maior variedade de embutidos da terra, ibéricos, queixos e, como non, regados cunha ampla selección dos mellores viños. Conservas, licores e todos os produtos selectos da zona. Para mercar o mellor ou gozar de momentos suculentos, non o dubides. Mar e Bellota. Unha vez á semana. Eu fago 3-4 veces ao día. Unha vez á semana. E 2 litros de auga. Son de bella, pero o burato está no mesmo lado. A 5 de setembro. Ben, efectivamente, estamos presentando aquí, como ben di o compañeiro, este 10º aniversario de Baia Dous Teatro, que terá lugar o día 5 de setembro, como el ben dixo. Bueno, ele quere agradecer aos grupos que contamos con eles para este festival, aos amigos da Rondalla, o Carballo Vello, Faro Miño, Searas e Baia Dous Teatro. Tamén quere agradecer a colaboración que gracias a eles fomos quen de poder facer este festival, como foi o Concello de Chantada, a Concellería de Cultura, o Edil Manolo Dieguez, a Mesón Gema, a Café Penela, a Senén Ledo Pinturas, a Álvarez Real, Mar e Bellota, que se non se me enfade o señor Neira, bueno, e moita xente que nos axudou a levar a cabo este festival. Efectivamente, quere dicir, rapaz, quere dicir que pode poder todo o mundo tranquilamente, que é un festival aberto, e no cal teremos, pois, gracias aos nosos colaboradores, podemos dar uns pinchos para todo o mundo, unhas empanadas, uns rogonciños asados, que serán gratis. O de beber, ten razón que tamén vai haber, non podemos perder o noso, porque o presuposto non nos chega, pero sí habrá unha cafetería da estación de autobuses, a cal tamén lle queremos agradecer á xerencia da cafetería da estación de autobuses por deixarnos a esplanada para levar a cabo este evento. Esperemos e invitamos de todo corazón a todo o mundo, porque queremos que este 10º aniversario que Baia Dous Teatro vai celebrar o día 5, Dios mediante, sexa como unha homenaxe ao pobo de Chantada, porque durante todos os anos que estivemos, antes de ser Baia Dous e agora tamén, sempre estiveron apoiándonos, que sexa unha homenaxe para o pobo de Chantada con todo o corazón desde Baia Dous Teatro e desde os nosos compañeros.